Hoxe remitín un burofax ao Partido Popular, á Dirección Provincial e Local, sinalándolle que eu me poría ao lado da persoa que designase o Partido Socialista para mudar a deriva desta cidade e que tiñan de prazo hasta o sábado para que o Partido Popular puxera a súa sinatura e poder darlle un goberno responsable, competente, un goberno que merece esta cidade. Tomo esta decisión para salvar Ourense, para que Ourense non siga nesta situación, para que non sirva de excusa, para que non sirva eu de pretexto, para que o Partido Popular non axude a mudar esta cidade. Ourense non pode seguir así. Isto non é cuestión de persoas. Ourense necesita un cambio, necesita recuperar a ilusión que sempre perseguín en política de transformar aqueles lugares que necesitaban un cambio, e esta cidade tamén. Esa ilusión non se lle pode quitar a Ourense. Esa ilusión non pode ser unha decisión política de un partido que teña intereses meramente políticos de seu, senón que esta é unha decisión para a cidadanía, para que Ourense teña posibilidades, para que os fondos europeos non fuxan desta cidade, para que teñamos un proxecto realmente ilusionante. Ourense non se merece o que está a pasar. E o Partido Socialista e eu non imos a permitir que esta situación siga máis tempo. O pasado 7 de abril reuníme con Jesús Vázquez na Praza de San Antonio para comentarlle que o máis importante desta cidade non eran unhas dedicacións exclusivas, que o máis importante era mudar o rumbo desta cidade. El comentoume que eu xa sabía que había unha condición e que non era cousa del, que era cousa do seu partido. En aquel momento trasladeille unha iniciativa persoal que non coñecía o meu partido, pero que eu lle trasladaba para que el lle fixera saber ao seu. Consistía en dicirlle que eu me apartaba, que eu me puña a un lado e que o Partido Popular dese un paso para mudar a situación desta cidade. Pasados 12 días, sigo sen ter noticias de Jesús Vázquez nin do Partido Popular.